Realmente, vostede reiterou, digamos, o mesmo que na súa primeira intervención, reiterou, e falou incluso de moi boa calidade do servizo que están ofrecendo vostedes os veciños e veciñas de Galicia que usan o transporte metropolitano. Vostede realmente non usou nunca o mellor transporte metropolitano, porque se o usa a diario para vir a traballar, por exemplo, a este Parlamento, pois enteraríase perfectamente do estado en que están os autobuses, que se poden quedar averiados no medio dunha rotonda, autobuses nos que non poden subir os carriños dos bebés, autobuses nos que as bicis non teñen entrada, autobuses que non cumplen o horario porque se tarda para chegar de Brión a Santiago 40-45 minutos e, polo tanto, non sirve para o objetivo que se deseña, autobuses que non melloraron os seus horarios, seguimos igual, non están adaptados ao horario nocturno, non están sequera adaptados ao horario de tarde, vespertino, cando un ten unha reunión que acaba ás 10:30 da noite. Non están adaptados aos tempos de lecer, dos fins de semana, dos festivos, dos tempos vacacionais. Non se melloraron itinerarios, deuse diñeiro, parece que xa dar diñeiro, ala, xa está, xa chega, xa cumplo, pero non, porque esas empresas non fixeron absolutamente nada, non se melloraron itinerarios, non se incrementaron liñas, non se incrementaron as paradas. Sigue todo igual, pero con outra máscara, empeorando, pero con diñeiro público. Se antes era simplemente transporte privado que pagabas directamente á empresa, agora que sí, que se beneficia esa empresa e dunha reducción que afecta e que beneficia a cidadanía, de acordo. Ese é o único punto, pero o servizo non mellorou. O servizo segue sendo deficitario. Ese é o tema. Por exemplo, cubren as necesidades reais das persoas, os itinerarios e as frecuencias, os horarios establecidos. Fixos ese estudo? Non se fixo, eso seguro. Mobiliario, refaba un repaso, unha inspección do mobiliario que existente no transporte metropolitano. E vexa como está. Logo, ademais, vostedes sempre falan de que son moi dialogantes e moi transparentes. Insisto, houve e hai plataformas cidadás que se atopan co obstáculo da administración que vostedes representan, porque vostedes non escoitan a veciñanza, que é a que sabe realmente por onde vai haber máis uso, por onde hai necesidade de que vai o transporte, por que rutas ten que vehicular e transitar e cales son as necesidades que experimenta esa comunidade de veciños e veciñas para que o servizo teña realmente utilidade. Por tanto, non é certo. Falou a intermodalidade, falou o vocero do PP de que non era o mesmo. Pois é o mesmo, ten que ver, non son cousas distintas. O ditame estaba enfocado coa participación do tecido, da cidadanía asociada en diferentes colectivos da administración de distintos tipos competenciais, e tiña a intención de recoller unha serie de recomendacións con vistas a incidir no executivo, nas políticas de mobilidade, nas políticas de seguridade viaria. A seguridade viaria ten un enfoque transversal que lóxicamente ten que ver cos plans de transporte metropolitano, porque o que se pretende é precisamente reducir o uso do automóvil, do transporte privado. Por lo tanto, sí ten que ver, está fundamente relacionado. Intermodalidade é unha palabra que vostedes empregan, pero que é inaplicable, non a están aplicando. E a planificación que están facendo vostedes de relacionar únicamente con obras nas estacións de autobuses é un erro. En Santiago é un erro, non vinculada á estación de tren, por exemplo. É dicir, é un erro. A intermodalidade ten que partir precisamente onde se produce a maior reunión de transportes de distinto tipo, e eso son na estación de tren. Por exemplo, falaba vostedes da conectividade. Saben vostedes que Pontevedra non ten conexións directas ni con Peinador, Lavacolla ou Alvedro? Sábeno, cos aeroportos. Existe un plan de coordinación aeroportuaria para conectar a través dos plans de transporte? Pois, diga o, si tengo tempo, ten un turno final, supoño que sí, pois diga o aquí. Pero, desde logo, o que nos defendemos
un servizo público de transporte, servizo público financiado a través dos impostos, non precisamente isto que parece ser que é unha ofrenda que fai a administración pública e que se una aquel concello que iso non é unha administración pública vertebradora, que cohesione todo o territorio galego e toda a sociedade. Hai que elaborar as cousas ben elaboradas e non que parece unha ofrenda e que cada quen que salira ben, pero non é isto. Nos falamos dun servizo público que debería ser xestionado, titularizado a través dunha empresa pública de transporte público para todos os galegos e galegas. Nada máis e moitas gracias.